Este Día das Letras, este ano das letras dedicado a Lois Pereiro, serviu para afondar no estudo e tamén a recompilación da súa obra. Son os libros de Pereiro reeditados e os libros sobre Pereiro que apareceron novos. De todo iso imos falar conxuntamente, xa temos debullado algúns deles, pero recollelos un día como hoxe grazas a un crítico que está xa con nós e tamén profesor Ramón Nicolás Rodríguez. Hola Ramón, como estás? Que tal? Bueno, temos espallado nesta mesa un pouco para que serva, non? De ver como son todos os libros de Pereiro deste ano. Empezamos polos seus libros, pareceche? Pois moi ben. En canto ás reedicións, realmente, bueno, hai que salientar, pois, efectivamente, as dúas de edicións positivas que foron as que deron a coñecer, os seus únicos libros publicados en vida, que son unha reedición realmente exactamente iguais que as que... Exactamente iguais, non? Eu creo que foi tamén de bo gusto, non? Bonitos, aquí talas como eran. Eu penso que sí, porque ademais eran libros xa esgotados e que teñen unha... son moi peculiares, moi singulares, non? En canto á forma e ao tratamento. Logo, despois, lóxicamente, apareceron tamén dúas edicións, cando menos, que recollen a súa obra poética ben en forma de antoloxía, como é unha edición que realizaron en Galaxia, a través dunha... que ten tamén unha introducción de Daniel Salgado excelente, e logo a poesía completa publicada en edicións xerais, nunha edición de Ana Acuña, que recolle os poemas da súa obra poética coñecida e algúns inéditos que eran descoñecidos a toda agora. En Positivas, antes falábamos con Paco Macías, non? Publicouse unha obra máis que non coñecíamos, que foi como un texto que non sabíamos del, non? Unhas cartas. Sí, efectivamente. Eu creo que foi un dos grandes libros, unha das grandes descubertas, xunto coa modesta proposición que se coñeceu este ano, que foi a Conversa Ultramarina, que inicialmente, en efecto, son unhas cartas que el escribe a Piedad Cabo e que desvelan, ademais, moitos elementos claves na estética de Lois Pereiro, que eu creo que é un libro dos máis relevantes porque era un texto descoñecido totalmente. E Paco Macías decía que tiña xa unha forma literaria e que estaban feitos como para publicar. Sí, efectivamente, porque son cartas, non? Son cartas que foron enviadas en dous paquetes, como en dous bloques, pero realmente teñen unha unidade de seu. Eu creo que no fondo é posible que latexara un pouco a concepción de publicalo en forma de libro independente, non o sei, porque tamén isto pertencía ao ámbito máis privado, que eran cartas de tipo particular e privado. E quedanos aínda os ensaios que se recolleron aquela novela inacabada. Justamente, en canto ao ensaio, a modesta proposición tamén, xunto coa Conversa Ultramarina, destes libros que eu creo que van quedar na memoria dos lectores, porque na modesta proposición concretamente recóllese un pouco o que son as claves da estética vital, literaria e persoal de Lois Pereiro. É un libro que compre coñecer. E, desde logo, a reedición en forma de libro independente, por vez primeira, porque antes estivera publicado nunha revista, que é a súa novela Náufragos do Paradiso, unha novela moi rompedora, moi pouco convencional e que eu desde logo recomendo moi vivamente. Todo iso son os textos de Lois, non? Que é algo que se gañou dende logo para este autor, non? Que non estivera todo espallado e que se pudera dar esa forma de libro a moitas cousas que estaban, pois, como ti decías, por exemplo, en revistas, non? Sobre as biografías, hai unas moi interesantes e moi diferentes. Hai unas moi interesantes e moi diferentes. Sen orde de prioridade, ou tal vez a primeira delas que saiu publicado, que é unha fotobiografía sonora que ten esta peculiaridade de incluir unha grabación de poemas musicados de Lois Pereiro, tamén outra grabación con un recital do propio Lois Pereiro, incluído nun libro no que se fai un repaso visual a través de fotografías e outros documentos, que é a fotografía sonora publicada por Ouvirmos, un libro tamén extraordinario. E en canto a biografía xa, nun sentido máis canónico, hai que salientar a biografía de Antón Lopo, que é un texto para min interesantísimo, desde o punto de vista estrutural, vai dando voces, vai artellando as voces que el recolle, cunha perspectiva distinta en cada unha delas, un libro moi traballado, moi intenso, e a biografía tamén, eu creo que canónica, de Iago Martínez, publicada en Xerais, que é unha biografía produto de moitos anos de traballo e na que ademais se rastrexan todas esas redes de intertextualidade que hai coa música, co cine, etc. E finalmente tamén a biografía de Marcos Calveiro,
que é un texto moi interesante, guionizado, moi particular. Eu creo que son perspectivas moi complementarias, xunto co de Antón Patiño, que foi un dos primeiros textos que saiu, que está a medio camiño, porque hai tamén moita interpretación de carácter literario da súa obra. Hai moitos máis libros sobre Lois, nos escollemos algún máis para falar deles hoxe. Quedarános algún no tinteiro, non? E algún máis que vai sair aínda. Sí, aínda probablemente saian un par de libros máis agora pasado o día 17, quero dicir que un pouco a bola de neve segue aumentando máis alá do 17. Un par deles para rematar, cales poden ser? Sí, finalmente, 2 ensaios divulgativos, que sería un dicionario de Chus Nogueira e máis un libro en Laio Vento de Mercedes Queixas, moi recomendable, e desde logo outro traballo en Toxos Soutos, o publicado por José Luis Calvo e Carlos Begúndez, que tamén é un traballo moi intenso de interpretación, xunto con outro que acaba de sair agora do prelo, de Miguel Matofondo, que tamén está aquí na mesa. Ramón Nicolás, moitas grazas por estar aquí, por facernos este repaso, non, por todos os libros de Lois sobre Lois. A verdade é que foi un ano importante nas letras, porque outros autores estaban como xa máis asentados, non? Este tivemos que asentalo e sen dúbida o merecía. Moitas grazas. Grazas a vos. E nos imos marchar hoxe ollando a Lois, cunhas fotografías familiares, con fotografías de amigos, con momentos dos 80. E quixemos a todo isto, a modo de homenaxe, poñerlle unha música que el tamén quería, a Velvet Underground, con Nico.